que... Este é o Teatro Rosalía de Castro. Chamábase... Bueno, chamábase Rosalía de Castro porque tamén os galeguistas, agora de diseñar espazos da memoria, non solamente levantaron monumentos, sino que insistiron en cosas como, por exemplo, a nomenclatura das rúas, ¿no? Cando se fai o ensanche, pois non é raro que a Coruña, as súas principais prazas se chamen de Lugo, de Ourense, de Pontevedra, de Vigo, e as rúas transversais, Compostela, Betanzos, Ferrol. Bueno, pois este teatro chamábase Principal, tivo varias reformas, algún incendio. Bueno, o caso é que acaba chamándose Rosalía de Castro e todos moi contentos. Aquí aconteceron, pois, acabamos de celebrar 150 anos dos primeiros xogos florais. O seña que aquí podemos dicir que de aquí arranca moito o resurdimento cultural do século XIX. Os Xogos Florais, sabedes que foi un concurso, un certame literario en donde os primeiros poetas que xa estaban aflorando se presentan. E o ano seguinte, en 1862, con eses poemas faz un libro que se chama O Álbum de la Caridad, que pasa por ser a primeira antoloxía de textos galegos impresos. Aí xa está Murguía, está Pondal, está Rosalía. O sea que os Xogos Florais celebraronse aquí. E aquí tamén se celebraron homenaxes a Curros Enríquez en vida, morto, xa sabedes que circulou por todas as rúas, o sea que... Bueno, eso é Rego de Auga, continuación da Rúa Real, e aí está o local onde se fundaron as Irmandades da Fala, que é o mesmo local onde estaba a Real Academia Galega. Así que os da Academia xa eran vellos, as Irmandades eran os novos, foronos acompañando. Por exemplo, a convocatoria, se non me equivoco, foi presidida por Manuel Lugris Freire, e ali estaban Murguía, seguro que non, xa era bastante velleño, tampouco lle íbamos a pedir máis, pero sí que estaban Carré, estaban os Bamonde, estaba Manuel Lugris Freire, e logo, claro, veñen os mozos, non? Virán algúns mozos como Manuel Antonio que con moita curaxe no ano 1922 saque o manifesto máis alá, asinado con un coruñés, Álvaro Cebreiro, e que sabedes que vai contra os mozos, ¿no? De reventar contra Rosalía Santa, Curros o rebelde, Pondal o barro, ¿no? E vellos que estuvesen vivos como Lugris Freire, Óscar Rés e tal, ¿no? Bueno, outra xeración, ¿no? O caso é que é o mesmo espazo donde estaba a Real Academia Galega e onde se funda as Irmandades. A placa está non en Rego de Auga, sino en... pola parte de atrás, na Franxa. Eu creo que a casa miraría para aí, pero imos pasar onde está a placa, vale? Mira, Xulio, unha cousa que eu creo que é importante, aquí estivo o Goberno Civil da Coruña. Eu creo que iso é importante, é que se vive un dos capítulos máis importantes da defensa da Coruña ante o alzamento feixista. De feito, saliu o balcón José Moreno, que despois pasaría o do Batallón Galicia. Saliu aí o balcón berrando a las trincheras, non? Si, si, bueno, perdón, que... No, moi ben, mocho. Creo que é merecente. Si, si. Bueno, aquí en cuestión dos edificios, e o teatro tamén lle pasa o mesmo, hai casas que miran para aquí e hai fachadas que miran para o mar. Hoxe queremos todos ver o mar, pero no tempo en que se levantaron, o mar dábaselle o cu. É dicir, que as fachadas principais miran hacia este lado. Entón, este edificio ten esta fachada, que sería a principal, pero tamén ten unha fachada marítima a que aludiu Moncho, ¿no? As baterías, os canóns, o asalto, o Goberno Civil, tiñan unha batería, xa o veredes, no Parrote. E desde ali, valentemente, produciuse, comiñas, o bombardeo, non? O bombardeo, hai fotos, era gobernador civil, o gobernador era moi mozo,
foi un dos primeiros en ser fusilados, e a muller do gobernador, Juana Capdevielle, pelexando pola vida do seu home, pois tamén acabaría víctima da represión. Así que a Coruña é un espazo de moita represión, non é casual. A min pareceme que a Franco tiña unha especial teima, porque a Coruña representaba xusto todo que recentemente espacios da memoria, pois acábase de levantar aí cerca da torre uns monumentos que lembran 600 mortos da represión na zona. E agora, se queredes, vemos a placa e acabamos na Praza de María Pita.